tal, xente? Estou aquí co meu amigo Bateriño para contarvos o meu conto, a miña anécdota do Bateriño. Isto sucedeu en Italia, concretamente en Venecia, na miña lúa de mel. Eh, en Italia o que máis mola, para os golosos, é a pasta e os gelatos, non? Eu, despois de almorzar, pois salíamos a percorrer as rúas de Venecia e tal, cun calor abafante, e entre 10 e 11 da mañán, pois, eu como que me papei 4 gelatos. E vese que me fixo reacción, unha reacción forte e potente no estómago, vamos, que me iba pola pata abaixo. Venecia, en suño, por aí, bueno, en todas as épocas do ano, soe estar ateigada de turistas. Non hai un sitio onde para unha tratoría, restaurante ou o que fora no que non teñas que facer cola para entrar ao baño, non? Nada, non daba contra eu, íbame pola pata abaixo, o sea, non podía, ou facía nunha góndolo ali no medio dos canales ou encontraba un váter. Tuvemos a sorte que entre unha das rúas destas callejóns que hai por Venecia, encontramos unha tasca así moi enxebre, non? Con dous patronciños italianos de Venecia e deixaronme entrar no baño. E non... o baño era o peor baño de Italia. Polo menos o máis antigo. Era destes que seguramente algunha vez o veríades, destes que non teñen taza, non? Que teñen esas huellas e máis un buratiño. E nada, plantei ali os meus pés e fixen o que tiña que facer con tan mala sorte que esvarei e o pé dereito introduciuseme no buratiño. Aquilo foi escatolóxico e bastante desagradable. E nada, despois lavei con esa na pileta destas antigas tamén do século XVIII, polo menos, lavei o playero, os calcetíns e a cara do señorino, cando me viu salir do baño cun calcetín e unha zapatilla pedíndolle unha bolsa, por favore, pois foi criminal. Ese foi o meu conto co Bateriño. Ai, agradezo a miña muller que fora aí enfrente da tienda a comprarme unhas zapatillas, porque, por favor, volver así ao hotel. Veña, chao. E bueno, ahora fora coñas, no CEIP Ramón María del Valle Inclán, de Oleiros, necesitan uns como estes en todas as aulas de infantil. Non como este non, pero un parecido. Así que... dadelle aí, Xunta de Galicia, por favor. Grazas.